Imos ver, compañeiros, unhas imaxes da presenza do xabaril pola noite no Grove. Fixádevos, aí ven o xabaril e hai unha persoa que se achega con un patinete eléctrico, entendemos que co fin de afastalo, non? De botalo fora. Podemos falar con esta persoa que iba no patinete? Cristian, boas tardes. Boas tardes. Cando aconteceu isto? Pois onta noite estábamos nun bar tomando unhas Coca-Colas e xusto sentimos un ruido e vimos o jabalí. E dixo, madre mía, isto que fai aquí? E dixen, vamos a asustalo po monte para que non hai unha avería pola carretera. Claro, pero cando decides facer iso, hai un risco importante. Sí, pero bueno, era pequeniño, home. Sí, eu entendo tamén que o risco é que andan pola estrada, non? Para provocar un accidente dun coche, non? Que pase por aí. Claro, era ese solo, non? Era ese solo, non había máis? Éramos, era máis outra persona que viña comigo. No, digo Xabarín. Xabarín solo había un. Solo había ese, non? Sí. Bueno. Que hora era, máis ou menos? Sería sobre a 1 da mañán. E escapou sin problemas? Sí, nada, estaba asustado o pobre. E ao final conseguistes levar o xabaril a que zona? Levámonos para a zona do Monte da Vila, que hai monte, para que estuvera ali tranquiliño. Faría o xabalín un luns a 1 da mañá, por aí el solo, Sí. Chama a atención, Igual quería tomar unhas copas, quen sabe? Chama a atención un luns a 1 da mañá o xabalín. No, ademais, ese non é moi grande, non? Que falaban dun xabaril de 100 kilos, ese non era tan grande. No, que va, ese jabalí pesaría 70, 80 kilos. Xa. Cristian, é a primeira vez que atopas un xabaril polo centro? Polo centro xa, a segunda ou terceira, pero bueno, hasta aí manda carallo. Segunda ou terceira vez. E que din os veciños? Por onde pasa a solución? Os veciños nada, que van a decir. Home, estarán preocupados ou terán certo medo. Estarán asustados porque podenche ao mellor atacar, porque na tocha atacaronlle e andan unhas medios asustados. Oye, é peligroso, porque se un lunes está a 1 da mañá, mellor un viernes ou un sábado pode aparecer ás 4 ou 5 da mañá. Bueno, pois levámoslo con nós de festa. Xa. Pois, Cristian, moitísimas grazas por contarnos e relatarnos o que víamos nestas imaxes. Vale. E andar con cuidado, cuidado, Cristian. Viña. Cuidado co xabalín, digo. Gracias. Adiñas, Cristian, dende logo estas imaxes, pois, impactan.